tiña vocación de cociñeira. Estaba fascinada polo traballo da miña avoa, que sempre estaba na cociña, esos olores e esos sabores. E na miña casa todo o importante que pasaba se centraba na cociña. Just like you said. Penso que son cociñeira por necesidade. Sendo moi nova, con Suso, ca miña parella, decidimos emprender e aquí estamos ca nosa casa de turismo rural a Parada das Vestas. Foron uns inicios moi duros. O único que tiñamos claro é que queríamos vivir no campo. Además de cociñar, organizo o día a día, reservas e estou un poquinho a casa. Estamos situados en Palas de Rei, no Camiño de Santiago, entón recibíamos moitos peregrinos antes da pandemia. Agora estamos recuperando a esencia do noso turismo, sería un turismo de proximidade. Formo parte do Grupo Gastronómico Galego 9. Somos 3 mulleres de 24 chefs. Nunca imaginei estar cociñando o carón das miñas referencias gastronómicas, é unha pasada e moi estimulante para min, unha gran responsabilidade polo que poida aportar ao grupo. Os premios é algo que gusta ter. Nós recibimos o de Excelencia e Innovación para Mulleres Rurales e Alimentos de España, a Restauración. Penso que nos axudan a evolucionar como profesionais. No meu caso, ser emprendedora me permite armonizar moito máis a vida personal e laboral. No meu sector sería imprescindible marcar límites horarios que nos permita organizar a vida a todos os niveles.